vou a tratar de ser máis bueno que antes. Isto é como no cole, non? Non ninguén se quere sentar diante. Ben, agora que xa estamos máis xuntiños, bien, vexo o movimento na penúltima fila. Grazas. Bueno, pois nada, non llevo a restar moito tempo aos compañeiros. Collín o formato de radio que en algún momento vin aí que tiña Luís no seu tanto, bueno, con nós hoxe temos para mí as dúas grandísimas personas pola súa trayectoria. Con nós aquí a miña dereita a Javier Prado, compañeiro do CPI Mosteiro Meis, e é unha das persoas que sabedes que anunciábamos onte, anunciou onte o conselleiro e xa levamos os días que saiu publicada, que un novo proxecto novedoso, piloto, sobre a introducción da radio na biblioteca escolar, e neste caso, Javier é unha das persoas que vamos a contar para poñer a vosa disposición, a disposición dos centros que queiran, que tuveron a sorte de entrar en este proxecto, para poder contar co seu coñecemento e botar a andar este programa de bibliotecas da Radio na Biblio. E outro lado da mesa temos a Luís Pardo, que, como decía, xa estivo con nós xa fai uns meses nas xornadas dos décimos encontros do Club de Lectura, e nos gustou tanto que o volvemos a traer, é dicir, repetimos, aproveitamos a temática e as circunstancias e o temos aquí con nós na mesa. E collímos un modelo de radio que me gustou, que decía el, aquel taller, que na radio tiñamos aquí sempre o tempo, que era o gran enemigo, e nada, aquí te deixo para que te sintas como en casa, vale? Sí, totalmente. E bueno, non llevo a roubar nada máis tempo, xa digo, fabulosos calquera deles, e o ides a poder comprobar enseguida. Empezamos contigo, Javier. Moi ben. Bueno, eu non estou acostumbrado ao tempo e vexo aquí un reloj enorme que xa me está intimidando, porque nas escolas os tempos van de outro xeito, non? Van con máis pausa, con máis tranquilidade, as cousas tenden a suceder en trimestres, en anos, non en cursos escolares. Que envexa, Non suceden así, non, con este tempo. Eu veño a falarvos un pouco do éxito da radio escolar como ferramenta TIC, como ferramenta que se incorpora para xenerar contido, para motivar o alumnado, para facer unha serie de cousas que, según van pasando os tempos, pois parece que nos costa máis, non? Xa non sabemos que dicir, como montar na aula para que o alumna nos atenda e quera traballar. Entonces, nese sentido, a radio é curioso, non? Porque falamos de novas ferramentas TIC, da pizarra digital, das tablets, dos iPad que entran aí con moita forza, que fan moitísimas cousas por si solas, e a radio, poderíamos decir que é unha nova tecnoloxía, unha nova bella tecnoloxía. É unha tecnoloxía moi antigua, que ten máis de 50 anos, 70 anos, e é unha nova tecnoloxía dentro da aula, non? Fai anos montar unha radio nunha escola era algo inimaginable, había que pedir unha licencia ao ministerio, bueno, era complexo. Sin embargo, hoxe, coa chegada de internet, a radio abaratouse, tamén polo abaratamento dos produtos tecnolóxicos, dos micros, dos altavoces, deste tipo de cousas, e a facilidade de acceso, non? Entón, entrou nas escolas dun xeito sinxelo. E eu, pola miña especialidade, eu son especialista en audición e lenguaxe, traballaba xa gravando o meu alumnado, pois para poder volver a escoitar, para ver onde había máis problemas e demais. E de súpeto dime conta de que xa estaba facendo un pouquiño de radio. A mí xa me gustaba moito a radio. Eu, cando estaba na universidade, había unha radio que quero facer un alegato dende aquí para defender Cuac FM, que é a radio universitaria da Coruña, que está pasando por moi malos momentos, por unha xestión incompetente. Entonces, ali Cuac ofreceume, cando tiña 18 anos, a posibilidade de empezar a facer radio máis seria. E xa quedei enamorado da radio, non do medio de comunicación en sí. E ao chegar á escola e empezar a traballar con nenos e nenas, dime conta que facía radio con eles cunha simple grabadora ou co meu móvil, cando gravaba, empezaba a facer un pouco de radio. E gracias a un compañeiro,
que me dixo o compañeiro Luís, director de San Benito de Lérez, díxome, pois tiñamos que montar aquí unha radio. Pois claro que sí, non? Nunha semana xa estábamos pegando corcho nas paredes, porque teño facilidade para liarme. Cando alguén me propón algo, non son capaz de decir que non. E se ten que ver coa radio, xa é problema de non negarme a nada, non? Entonces empezamos a traballar ali naquela radio, sin saber un pouco por onde tirar, pero bueno, cunha idea de empezar a facer programas cos nenos. E dime conta do primeiro, non? Aquí na presentación pongo 4 cousas que me inspiraron as experiencias que tuven, non? A primeira era que a radio tiña unha maxia especial. Os nenos síntena, e síntena coa súa visión, que ha de multiplicar todo por 1 millón, non? Todo o que non se nos pode parecer pequenos, a eles parece enorme, xigantesco. Entonces, cando nos facemos radio sendo adultos, e temos a sorte de ir a unha radio comercial e facer algo dele, temos aí unha cousa no estómago cando vamos a falar, tamén é polo tempo, non? Porque a radio está viva, pasa en uns segundos, entonces, vou a falar aí unha cousa, incluso na radio escolar sucede, e os nenos sucédelles, teis unha adrenalina que se multiplica por 100.000, e iso xenera un entorno máxico, porque ademais estás escoitando a túa propia voz. E sabedes que nos falamos como mestres, como mestras, falamos moitísimo e escoitamos pouquísimo. Chegamos ali, soltamos o noso rollo, e quen quera que atenda, e que non, bueno, pois non é o meu problema, non? Entonces ali eles descubren rapidamente que nese pequeno sitio, ou gran sitio, cando se poñen os cascos, cando todo o do redor desaparece, volvese así como opaco e só está o micrófono, o teu pensamento e a túa voz, todos os demais van a escoitarte. Entonces, claro, eso é moi potente. Parte desa maxia e da posibilidade de meter música, que é algo que os nenos xa desde pequenos queren ter cerca, co que queren traballar, coa ilusión que lles fai traballar con música, non? Parte da comunicación, eu vou a contar algo e alguén me vai a escoitar, porque moitas veces profe, yo el outro día fui con mi... pero ninguén lle escoita, non? No, pero que eu quería contar que fun coa miña familia, ninguén lle escoita, e aí hai... E parte do coñecemento tamén, aí se aprenden cousas novas, a utilizar aparatos, tecnoloxía que descoñecía, non? Utilizar os micrófonos, que son unha superstar, teño aquí un micrófono con alcachofa, tal. Todo eso, no seu entorno, crea unha realidade pois xa incomparable nin con iPads, nin con, xa vos lo digo dende agora, non? Que eu tamén traballo con tabletas e coa pizarra digital, que agora xa perdeu fuelle fai uns anos. Eso non é comparable ao que é a radio, non? E esa maxia. E, bueno, é unha ferramenta TIC, e como tal, debémola utilizar como ferramenta, un método para que eles creen a súa propia aprendizaxe, non? Para que vayan ali a crealo, non unha cousa para facilitar o traballo. Da experiencia aparecen uns beneficios que son casi inmediatos. Calquera dos que estedes aquí, que fixechedes radio, con nenos, con nenas, na escola, veríades estos beneficios como normais, non? O primeiro do traballo en grupo, ali hai que traballar en grupo. O traballo individual é complexo. E despois, a motivación. A motivación é algo que a min non me deixa de sorprender. Cada ano chego a un sitio, hai radio, entonces propoño actividades de radio e ali veñen elas cunha motivación que non teñen con outra asignatura nin con outra realidade, non? O medio de expresión que dá voz ao alumnado, eso é moi importante. Escoitáballe dicir a Tonucci que había un artigo, que é o artigo 12 da Convención dos Dereitos do Neno, da Nena, que teñen dereito a ser escoitados nas cousas que lle atinxen, non? E que máis lle vai atinxir que o cole, que pasan o día ali enteiro, e moitas veces non escoitamos, non? O tema da perspectiva globalizadora é moi curioso porque os nenos, cando son pequenos, con 3 anos, xa son moi pequenos, teñen unha realidade do cole aínda moi inmensa, pero cando teñen 8, que xa teñen un control do centro escolar, xa se manexan, saben con quen falar e tal, siguen pensando, buah, teño 8, estou en cuarto, pero os de quinto que teñen 9, esos, los maiores, xa non digamos los maiores de la ESO, os maiores da ESO son, bueno, como ali un ente enorme, non? Xa son os sabios, os que todo dominan e tal, non? Pero pasa esa cousa, non? Entonces a radio crea unha perspectiva globalizadora, de repente todo ponse horizontal, van nenos de 9 a facer radio cos de 7, van
os de 12, cos de 8, non? Pasoume unha cousa, agora este ano saquei un proxecto que se chama Xornalistas Escolares, un proxecto voluntario para que sexan elas que nos creen a información do centro escolar. Entonces viñeron de cuarto, quinto, sexto de primaria. Estábamos traballando, facendo unhas noticias e preparando un pouco como íbamos a decilo na radio, como íbamos a montar nun diario digital que temos. Había unhas nenas de sexto, que eran unhas nenas, bueno, viñan con unhas ganas, nenas moi preparadas, con moito interés, e tiña un neno de cuarto que é super inquieto, que ten moitísima curiosidade, que se movía todo o rato pola aula, e daba respostas sin parar. Entonces, cada vez que iban a falar as de sexto, que iban a dar unha resposta que ela tamén quería, saltaba el xa e decía, no, pero que isto vamos tal, porque ele xa fixera radio comigo. Entonces, houve un momento que unha das sexto mirou así e dixo, pero este chaval, este pequeñajo, que pasa contigo? Non? Como dicendolle, deixanos falar, non? Entonces, eso é perspectiva globalizadora. De repente, os niveis curriculares, os niveis de ciclo desaparecen, non? E se unen aí. É un instrumento genial para traballar todos os temas transversais. Porque, como nos contará ahora Luís, todo cabe na radio, non? E de todo se pode falar ali e chega moi ben. Este é un tema que me interesa o seguinte, que é a lectura crítica dos mass media, non? Enseguida se dan conta. Hai unha actividade moi boa que é a de facer un noticieiro de noticias boas, non? Buscar nos medios de comunicación noticias boas. Buah, eso, vos que traballades nos medios de comunicación, digo vos, publicade máis noticias boas. Porque Bad news is good news, ya sabes. Bad news is good news, efectivamente, que cada ano, cando buscamos cousas boas, ou bonitas, ou cosas, cada ano é máis difícil encontrar noticias boas na prensa, non? Entonces, eu pídolle que fagamos unha, pois que parezcan noticias boas e eles me veñen con o veciño de tal, dalle cunha pedra na cabeza ou... Non me traigades esas noticias, non? E cando traballamos na veracidade, no feito de tal, facemos un noticieiro de mentira e inventamos algunhas noticias. Entonces aí é cando a lectura crítica que hai que facer e que hai que ensinarlle, e non temos por que ensinarlle directamente, porque eles son moi listos e moi listas e saben aprendelo, danse conta de que eu fun ali á radio a contar unhas mentiras, que tal, que, bueno, preparamos un pouco co profe, e o resto dos meus compañeiros creérona simplemente porque salía pola radio. Entonces aí xa se genera unha visión crítica, xa empezan a dudar sin darse conta de que, bueno, pode ser verdad ou non pode ser verdad, non? E despois unha cousa que un beneficio que a mí me atinxe directamente é o da inclusión e da integración. Eu vou vos contar unha pequena historia personal que vivín, que foi a miña primeira caso de éxito, por decirlo así, coa radio escolar, cunha nena, e que foi moi importante, non? E veu da inclusión e da integración que produce este medio de comunicación. Esta imaxe que poño aí é moi representativa do que é a radio. A retroalimentación, o feedback que se di en inglés, non? Poder falar e escoitarte, e escoitar a túa voz, xenera pois uns efectos beneficiosos casi inmediatos, uns efectos comunicativos. É unhas entrevistas iniciais con nenos de 5, de 6, pois que veñen a miña aula porque teñen algún trastorno que tratar, algo, e sempre lle digo, escoitaches a túa voz algunha vez? Entonces, ahora, sí que é certo que nos últimos anos me suelen decir, bueno, a miña nai gravoume para WhatsApp un día, escoitei aí a miña voz gravada en móvil e tal, que non é o mismo a voz gravada no móvil, que o móvil non é un IFI, digamos, non é unha frecuencia que se escoite ben todo o timbre da voz, que é gravado na radio, non? A maioría non se escoitaron a voz, e a maioría pásalle o que nos pasa aos adultos tamén. Esa é mi voz. Esta semana, traballando ali nas covas, dime un neno de 7 anos, profe, teño voz de nena, traumatizado, non quero volver a repetilo. E eu, pero si tes unha voz preciosa, mira, escoita, tal e cual. Entonces, non, é que é de nena, total. E se dixen, pero que non pasa nada, mira, é que os nenos e as nenas tedes aí unha voz, que é a voz blanca, que é unha voz maravillosa, peor despois cando cambia, cando cheguedes aí a pubertade e tal. E ele estaba traumatizado, non se escoitara realmente, non? Entonces, isto da retroalimentación é moi poderoso e xenera eses outros beneficios que para min son increíbles. Ti, se a un neno lle dices
hai que corrixir aquí, corríxete, bueno, confía en ti, eres o seu mestre, a súa mestra, e vai no corrixir. Pero non é tan poderoso como cando el se escoita a si mesmo e dice, non me gusta o que escoito. Nós somos moi blandos, somos moi vós, somos paternalistas, maternalistas, entonces non sempre somos críticos duros, eles son durísimos. Consigo mesmo, métense unha caña tremenda. Cos compañeiros, se hai que criticar, se critica, porque hai que ser honestos. Os nenos son honestos sempre por encima de todo. Entonces critican duro. E como critican duro, autocorríxense duro tamén. Entonces escoítanse, porque é importante o que se grava, escoitalo na radio, escoitalo na clase, escoitalo na casa, cos papás, cos abuelos. Escoítanse e dicen, non me gusta isto. Pero espérate, que a próxima vez que veña teño os meus 15 segundos de gloria, como decía o Warhol, miro aí, me toca, aí vou, e sale perfecto, porque xa o practiquei na casa 50 veces diante do espello, porque quero escoitarme e que me guste o que escoito, non? Autocorrección bestial, inmediata. A quenda da palabra. Hai que levantar a palabra, hai que levantar a mano para darvos a palabra, non escoito quen estea de pé, non vexo os nenos que están de pé, dende pequenos, todo con esa historia, e chegan ali a radio e eu digo, bueno, están abertos os micros, veña, falade, e empezan todos, empezan a facer ruido, son rapeiros, están así, non? Entón eu estou 3 minutos ou así, e estou nos grabando, e veña, vamos a escoitar que pasou aquí, poño play, entonces, claro, un barullo brutal, no que non se diferencia como moito que ten o golpe de voz máis forte e o resto non, entonces xa o momento, veña, vamos a facer o programa, e xa están todos que, ahora entro, ahora non entro, e dices, veña, entra, e ele está, ui, a ver se vou a pisar a alguén, non? Inmediato, efecto inmediato, e ninguén lle ten que decir que ten que levantar a man para falar, nin funciona o momento, non? A elaboración do discurso oral é igual. Os nenos entenden moi ben cando lles falan, pero cando queren contar algo, é que vin unha película que, bueno, e ao final, e entonces un personaxe que era un... No, bueno, ese personaxe non importa, porque había outro que subía e... Ah, e sabes que fomos de excursión a tal, e na película... Entonces, é caótico ao principio, teñen que empezar a pensar, pois, aquí danse conta cando contan algunhas cousas improvisadas, porque a mí me gusta facer cousas preparadas e cousas improvisadas. E nas cousas improvisadas apréndese moito, porque despois, cando se escoitan, e dicen, mira o que contei, non ten nada de sentido isto, pero na miña cabeza sí que tiña sentido. Na seguinte vez vou a elaboralo un pouco mellor para que sí teña ese sentido, non? Entonces empezan a transmitir as cousas dun xeito máis ordeado, que bueno, tamén é unha cousa que é madurativa, non? Imos alcanzando determinados estadios de control da metalinguaxe, non? E do coñecemento da linguaxe para un mesmo. A capacidade de síntese. Eso costa nos os maiores, non? Eu xa levo un ratiño mirando o reloj e digo, menudo loro aquí, estou falando todo o rato, porque a mí me gusta o diálogo, non? E quen coincidiu comigo nunha charla de formación ou así, sabe que sempre trato de xerar diálogo, porque a miña voz me cansa, e cando levo un rato xa empezo a decir, ai, Dios mío, estou falando demasiado, non? Entonces, mirade, como é o momento de que falen outros e outras, vou vos contar esta historia, non? É unha alumna que chega... Eu chego ali, ela está en sexto, flexibilizou varios anos e ten unha discapacidade dese tipo, non? De elección na banda 9 par dun dos cromosomas, quere decir que faltalle un trociño de cromosoma aí, e que lle genera, pois eso, afectación neuromuscular, a área motora está afectada, a lingüística cognitiva, lóxicamente, porque está relacionada coa área motora do cerebro, e ten un déficit de atención con rasgos de espectro autista, unha disfonía orgánica que non se lle entende ben porque subidas e baixadas de tono, ten hipotonía muscular, costa e articular e ademais ten unha mala prosodia, non? Bueno, sabedes, unha afectación xeral moi potente e genera un problema comunicativo grave. Bueno, pois ela é unha nena que cando eu chego solo fala coa rapaza de pedagogía terapéutica, un pouquiño, coa titora, monosílabos, e con algunha compañeira, monosílabos. No patio, no recreo, está sola nun sitio, e ten moi pouca autonomía para facer as cousas, as rutinas e demais, non? Entonces esta nena paso casi 3 meses, casi o primeiro trimestre de monólogo con ela, tratando de crear unha canle comunicativa.
imposible, non me quere contar nada. Ainda encima, ela xa está nun desarrollo de preadolescencia, eu son un chico, nunca tuvera un profe chico, xa me comentan ali, e dáballe vergonza estar comigo os dous na aula, ali falando. Buah, moitas barreiras para romper, non? Vaste desesperando, claro, é como cando tratas un mutismo, desesperaste porque dices, son un incompetente, non son capaz de chegar a ela, non son capaz de facer nada. Entrevistaste coa familia, e encima a nai diceche que en casa canta, que en casa fala, e tú dices, xa teño que dedicarme a outra cousa directamente, non? Deprímeste. Entonces, mirade, empezamos a traballar cunha grabadora, e aí por febreiro consigo gravar. Ela tiña un tono de voz, un volumen moi baixo, e ese volumen eu despois tiña que subirlle no ordenador para que se pudera escoitar. Empezo a traballar con ela un pouquiño, a ler contos na aula e gravalos. Entón, vou vos poñer aquí un cachiño representativo, igual se escoita moi pouco, incluso menos que pouco, non? Porque, a ver se podemos dar máis aí. Porque elas vai a falar baixiño. O vídeo non importa moito, non? Escoitar esta nena que sale aí. Hola, soy Lucía Solino Agual y os voy a leer el cuento de todos menos uno. Eric Barut. Costa vos entendela, verdade? Eu entendo perfectamente. En un jardín creció una planta de guisantes Está lendo, está na ruta se tecnolóxica ainda saltando aí. parecían unos a otros y vivían tranquilamente. Bueno, xa vedes un pouco, non? É representativo da súa fala. Entonces, eu quero traballar todo. Articulación, a prosodia, entonación, todo. Quero traballar todo con ela. Pero claro, que programa hai para traballar todo eso? E xa estou en febreiro. Madre mía, xa se está acabando o curso, como quen di. Xa non me va a dar tempo a facer nada, non? Entón, xusto, chega a radio, chegan os aparatos, montamos a radio como locos, e eu lle digo, Uxía, tú quererías facer un programa de radio conmigo? E unha cousa importante, sempre hai que partir dos intereses, do centro de interese do neno. Neste caso, esta nena tiña un centro de interese moi poderoso, que era Manu Chao. Encantáballe Manu Chao, e sabía todo de Manu Chao. Entón, lle digo, e se preparamos unha entrevista de Manu Chao? Alá vamos, facemos a entrevista de Manu Chao, contesta todo fantásticamente, e lle digo, e tú te animarías a cantar unha canción de Manu Chao na radio? Efectivamente, me dice que sí, pois traigo a guitarra, preparamos un día, e preparamos así un pouco por encima, uns acordes, e canta. En ese momento, Uxía era unha nena que eu acompañaba hasta a porta, se quedaba diante da porta, a porta tiña como esta, un cristalito así, pero non era capaz de chamar, e eu dentro do fondo do pasillo, chama, Uxía, que non te van a abrir, que non te van a ver. Nada, traballamos esa autonomía, era imposible. Pois, chegamos ese día, Uxía, vou vos poñer un cachiño solo para non comermos máis tempo. Hola, bos días, está con Uxía. Hola, bos días, Uxía, que tal? Hola, Javi. Que tal estamos hoxe, Uxía? Bien, Xa é venres, verdad? Que tal día fai hoxe? buen día. Fai bo día. Bueno, que ves facer aquí con nós? Que imos facer hoxe ti máis eu aquí na radio, na Caracola Radio? Contanos. Mandar la canción Cantar unha canción. E que canción imos a cantar? Clandestino De quen é Clandestino? en Manu Chao. De Manu Chao, moi ben, que outro día estivemos aquí falando de... Pensade vos mesmos ir a cantar unha canción sin ser cantantes na radio. Ahora mismo vos dice Luis, que vamos a cantar todos unha canción que vai a salir en directo, porque eu lle decía que era en directo, e que vai a escoitar todo o mundo. E traigo aquí unha guitarra e nos poñemos a cantar ahora. Imaginade os nervios que pasades, para que pensedes tamén como estaba ela. Pois vamos a darlle un poquinho para diante. Lista? Una mica muy buena, una amiga nena, por eres mi destino, para burlar la ley, herido en el corazón, Moito mellor era articulación, grande vaquino, prosodia, me así un dicen pouco el ritmo. clandestino, por no llevar papel, pa' una ciudad Sabe a letra, del norte, yo me fui a trabajar, mi vida la dejé. Vos podedes imaginar cando puxemos
cando puxemos isto na clase, os compañeiros que xa non a escoitaran e de repente ese aplauso que levou, cales foron os efectos? Uns efectos maravillosos, inmediatos. Uxía de repente chegaba ali e chamaba a porta e viña feliz, falaba comigo, nos cruzamos polo pasillo, había moitas cousas que repetíamos sempre porque le gustaba repetir moitas historias comigo, pero era unha nena, decíamos Luis, o director, que coñecimos a unha Uxía que durante 9, 10, 11 anos estuvo aquí no centro escolar e nin as súas compañeiras o coñecían, non? Isto para min xa foi, claro, un super éxito e non o conseguín eu, conseguiuno a radio escolar, ela sola, non? Entonces foi unha cousa que foi como unha revelación mesiánica e eu xa dixen, teño unha misión de Dios, como decían os Blues Brothers, estamos nunha misión de Dios. Hai que ir abrindo radios alá por donde vaya, non? E por aquí vexo algúns dos compañeiros que están en centros onde fun a abrir a radio e que lles vou seguindo o traballo, vou facendo cousas e seguro que poden acreditar que o traballo coa radio é fantástico, non? E seguirei abrindo radios si me chaman. E froito deso, cuns compañeiros, cunha compañeira que está aquí tamén e con outro compañeiro, decidimos abrir unha páxina que é espora.eu, que é unha pequena rede de escolas simplemente que teñen radio na provincia de Pontevedra, que no ámbito que nos estamos movendo nos os últimos anos, e donde vamos subindo recursos, cousas simplemente para facilitar que se abran radios na escola. Hai orzamentos, hai videotutoriais, colgamos podcast, un pouquiño todo, non? Colgase como facer un guión, sinxelo, ese tipo de cousas, para que se xenere máis radio na escola, non? E imos rematar xa, pero estamos na xornada de bibliotecas escolares. E como metemos tamén nas bibliotecas escolares? Pois outra experiencia, non? Por sorte, hai moitas experiencias todos os anos, pero esta é unha experiencia moi interesante que fixemos tiña aquí aberta. O ano pasado, que era... Vamos a volver a abrir. Que era unha experiencia de fomento da lectura. A miña compañeira que estaba ao lado da miña aula de terceiro de primaria decíame que tiña problemas coa lectura, sempre coa lectura, non? Iniciaban aí e os nenos costalles arrancar a ler, a coller o gusto pola lectura e quisimos facer un fomento, unha actividade de fomento. Entonces, para levar a cabo esa idea, a ver se a máxia de internet tamén nos acompaña, empezamos a traballar cun clube de lectura de aula. Chámase Soños de Papel, chámase porque este ano continúan. Entonces, o que se buscaba con Soños de Papel era que os nenos leran libros e comentaran en clase. Preparaban un pouco coa titora cada 2 semanas. Vai volo contar ela, Pilar, que o conta moi ben. Bueno, lanzar a YouTube a ver se vai mellor. Pechar estas cousas e comen un pouco de... Os misterios de internet, non? Temos esa nova rede do Xunta que é misteriosa. Un día chegas, funciona, o día seguinte non funciona. Puxen mal a contraseña. Pasaron os 120 días, hai que cambiar a contraseña da Xunta. Que está pasando? Chamas a WAC, que tamén é outro misterio. Que é a WAC, non? Hai alguén ali detrás, é un contestador automático, nunca aparece nadie, dicen que van a vir. Danche un número, a incidente. Mirade, vamos a ter problemas coa carga de internet, entonces, a ver, se carga e o contan eles porque salen os nenos que o falan moi ben tamén, vémolo, e se non, volo conto eu, basicamente. O que facía Pilar era preparar ese programa, non? Unhas preguntiñas para explicar o que era ese libro que estaba lendo. Entonces, posteriormente, viñan comigo 4 nenos ou así e facíamos unha entrevista e eles iban explicando. Ao principio viñeron con un pouco de medo, porque ali en Mosteiro temos unha radio potente e un estudio xa, entonces asusta un pouco, sobre todo os pequenos. E foi como, wow, a radio, como impón, pero xa empezaron a chivarse uns aos outros. É un sitio que mola moitísimo e tal, temos que ir ali. A continuación, as semanas seguintes, todos querían facer radio. Pero pasou unha cousa, que era que todos leían un montón de libros.
para facer radio. Entonces, como se deron conta que só era cada 2 semanas e só se escollían uns libros, pois dixeron, pois vamos a ler máis. Entonces viñan nenos que che decían, eu lín 3 libros nestas 2 semanas, teño que facer un programa de radio. Entonces, claro, había que darlle saída. E Pilar estaba hasta aquí, xa ao final era como, onde nos metimos? Porque non lle dou salida a tanto traballo, non? Entonces, acabamos ali programas, chun, de Soños de Papel, a diestra e siniestro. Unha cousa espectacular. Acaba o curso, chego este curso, empezo a explicar o proxecto que teño de xornalistas escolares, séntanseme na radio para facer un pequena historia de cartas ao director e díceme, estamos aquí nun novo programa de Soños de Papel. E digo, nenos, parade un momento. Non, é que pasamos o verán lendo libros e queremos empezar xa con Soños de Papel. E eu, alucinado, non? O efecto que causou de novo a radio. Un efecto espectacular. Entonces, bueno, xa rematar, quero rematar cunha frase que pertence a Fran Pérez Narf, o grandísimo músico galego, que di que somos dunha tribu que acredita no futuro, non? E nós, mestres e mestras, penso que pertencemos a esa tribu. E a Radio Escolar vai axudar a que sexamos unha tribu máis grande e máis potente. Gracias por vir así. Hola, bueno, moitísimas grazas, Javier. Eu nunca tive a sorte de traballar na radio escolar, nin na radio, pero sí que sempre foi algo que me atraía e me gustou moito cando empezamos a falar de poñer este proxecto en marcha. Pero hoxe con Javier descubrín outra dimensión. É dicir, acabo de ver que o que é un concepto que eu tiña da radio escolar, vamos, se queda a anos luz do que pode chegar a ser, con boas prácticas. Moitas grazas, Javier. E pasamos agora a intervención de Luis Pardo, que se o seguides no Twitter, bueno, se os coitades e tal, pero a mí me fai moita gracia a mensaxe que ten no seu Twitter de que xa está todo dito por outra xente e que é moito mellor. Mentira, se non traeríamos... Mafalda e la Polla Records lo dijeron todo ya. Se non traeríamos aquí a Mafalda e a Polla Records, pero tes que vir ti a contalo. Bueno, moi bons días, graciñas por invitarme de novo despois do ben que o pasamos hai aquí uns mesiños con bastante máis calor que o que temos hoxe. Eu por nada poño esta mañá unha camiseta que trae unha frase de Narf que di esa de se falamos do imposible, eu dicía de intentalo, non? Que tamén é algo que nos podía servir como lema hoxe. Javier a mí xa me gañou porque está picado polo bicho da radio. Isto é un bicho que de momento non ten cura ninguna, desde que te pica daste por perdido para sempre, xa máis. A min picoume con 16 anos nunha radio municipal porque no meu instituto non había radio. Se chega a ver radio no meu instituto, igual seguía no instituto hoxe, porque, bueno, en fin, as cousas xa decimos que enganchan demasiado. Ademais, gañoume por varias cousas porque os Blues Brothers sempre teñen a razón. Eso tamén é algo históricamente demostrado. O de montar radios nos colexios, o de levar radios a calquera parte, o de sementar radios, se non é unha misión de Dios, igual é unha misión do diaño, pero, vamos, que é unha misión está claro. Eu traía aquí un rollo teórico terrible, non? Terrible. Ademais, a mí non me gusta nada teorizar sobre a radio porque a radio é unha paixón. Eu non pode ser racional coas cousas que lle provocan algo así. Ademais, eu estou convencido que toda a teoría sobre a radio que nos explicaron na carreira os xornalistas era mentira. O sea, hai que justificar que hai unha carreira de xornalismo, hai que justificar que hai uns profesores que dan unhas asignaturas de xornalismo, e entón imos inventarnos unhas asignaturas, unhas materias, unhas categorías. Pero vamos, que ao final eu creo que todo iso é absolutamente innecesario e, sobre todo, isto é algo que moitos que non consiguen perder a vocación despois de 4 anos de carreira descubren que pódese facer radio sen saber a clasificación dos tipos xornalísticos, a clasificación dos xéneros e ninguna outra cousa, que son cousas que nunca se nos debe ocurrir explicar esos rapaces e polo que vemos nunca se lles ocurre, polo menos aqueles que contan historias de éxito na radio. Todo o que tiña eu aquí teórico, todo o que a mí me gustaría ver e a mí me gustaría comprobar que se pode chegar a facer realidade se falamos dunha radio escolar, acabo de ver que Javier se o fixo. ¿No? Porque son tantísimas cousas, tantas ideas que eu traía aquí, algunhas bonas ler, que para algo pasamos o traballo, pero a verdade é que vendo como realmente xa se puxeron en práctica, casi que non vou dicir que é unha parvada, pero sí pode quedar reiterativo. O primeiro, bueno, aí non o dixen porque eu xoguei ademais a carta da radio, non vou levar ningún apoio visual, isto é a radio, pechamos os ollos, escoitamos como estamos na casa, ou conducindo, ou traballando, ou facendo as cousas, pasando o aspirador, se temos un aspirador silencioso, que un aspirador con ruido de radio, está comprobado que non se pode facer a vez. A idea era
cada receptor un emisor en potencia. Esta era unha frase de Enzensberger. Había un libriño que sacou nos 70, nos 74, por aí, que era Elementos para unha teoría dos medios de comunicación, que está descatalogado e prácticamente inencontrable agora. Hai algún friki que subiu fragmentos a internet, cando a internet vai. E aí xa, 20 anos despois, cando nos chegamos á facultade, vimos que había ideas e que había conceptos naquel libriño que nos seguíanos parecendo revolucionarios, non? Sobre todo, cando facía unha separación entre os usos represores e os usos emancipadores dos medios de comunicación, non? E esta frase, ver como daquela técnicamente cada receptor de radio sería moi doado convertilo nun emisor, era unha desas ideas emancipadoras. Daquela era un problema, podemos decir que técnico, pero tamén de filosofía, non? É verdad que sería cambiarlle unhas valvuliñas e pouco máis e facer que ese receptor emita, pero tamén transmitía toda unha filosofía, non? É moito mellor, ou era moito mellor, ou para determinada concepción dos medios é moito mellor poñer un emisor único e moitísimos receptores. Bueno, eso xendía desapareceu. Aquí, por cousas como se acaba de contar Javier, temos os exemplos. Nos daquela, por certo, utilizáramos esta frase para presentar como cita introductoria dunha reportaxe, dun traballo da asignatura de reportaxe televisiva que fixo que o profes me endrellase de risa durante horas, porque dicindo isto que estáis facendo xusto o contrario do que van querer aqueles que vos teñen que contratar, pero bueno, aprobounos. Entón, esa cousa xa non foi tan mal. Era unha reportaxe sobre radios libres. Falaba Javier de Cuac. Cuac é unha radio universitaria, pero creo que sae de eso. Vai moito máis alá, naceu como unha radio universitaria, naceu como unha radio na universidade, pero rompeu ese corsé, rompeu eses moldes, e podemos considerar a todos os efectos o máis parecido a unha radio libre, unha radio comunitaria do que pode haber por estes lares. Radio Calimera, que non sei se sigue existindo, na que eu pasei uns aniños cando estudiaba aquí, tamén era outro deses exemplos. E non é casual que falando de radios escolares, falemos de radios libres, porque as radios libres, alén dese afán transformador da sociedade, desa carga política da que non se queren desprender, son sobre todo un gran laboratorio, un laboratorio de formas, un laboratorio de métodos, de distintas fórmulas creativas que non teñen nada que ver con eses formatos que estamos habituados nas emisoras comerciais, que teñen outra razón de ser. E esas fórmulas creativas únicamente, na maioría das veces, tiñan como límite a imaginación de quen estaba detrás. Ese era o límite de verdade, non as limitacións técnicas, que daquela había moitas máis das que hai agora, pero non era a limitación ter ou non un teléfono, poder facer a emisión en directo, ter un micrófono, 2 micrófonos ou 3 micrófonos. Realmente aí o límite o puña a cabeza, porque cando hai unha intención e cando hai unha ansia creativa detrás, sempre se acaban chegando ás formas, non? Bueno, como vos dicía, para mí pensar en radio escolar é pensar no que tanto me gustaría ter podido vivir eu, que tiven que marchar a unha radio municipal onde, por sorte, deixaban a calquera que viñese cun pouco de ideas e de ganas pasar un anaquiño no micrófono. E aí descubrín outra cousa que decía Javier, que é o importante que a maxia da radio che enganche cos teus puntos de interese. Agora falar de cómics, de banda deseñada, de Star Wars ou de Juego de Tronos, isto é mainstream, isto fai no calquera. Miña nai entende os chistes de Juego de Tronos, pero ti intenta falarlle, non sei, de Lobezno e dos X-Men a calquera nos 90. O sea, tiras o raro que non xogaba fútbol, estabas ali. Bueno, pois resulta que na radio deixabanche un micro, deixabanche poñer os discos que che gustaban, que non eran os que salían os 40 principales, e por riba podías falar de banda deseñada. Bueno, a min daqui non me sacan nin con agua fría, o sea, non hai maneira, e así era. Eu era o primeiro que chegaba polas mañás no verán, logo cando había clases era máis complicado, e era o último que marchaba pola noite. O resto eran adultos e teñan unha vida, pero bueno, en fin. Esa é unha das posibilidades que ten a radio. Unha vez que un cae nela, dentro dela colle todo. Se na informática podemos facer todo o que se nos ocurra con uns e ceros, con ceros e uns, na radio non hai absolutamente nada que non se poida contar coa voz, coa música, cuns efectos de son ou con sons pillados directamente da realidade e con outra cousa da que nunca nos lembramos, pero que é igual de importante que estas tres. O silencio. Cantas cousas nos di o silencio moitas veces, non? Ademais de saber que estamos aí, de que vai frío e que temos mala gorxa, estas cousas. Bueno, os teóricos, vou meter un poquinho de teoría outra vez, dinos que a radio é o medio máis próximo, máis cálido
e tamén o máis fugaz. Bueno, o do máis fugaz xa non. O do máis fugaz xa non, porque temos os podcast. E como temos os podcast, podemos volver ás emisións unha vez, outra vez, as veces que a nos dé a gana, escoitar un anaquiño de programa, paralo, seguir despois, utilizalo cando imos pola radio, se non o podemos escoitar cando imos pola rúa, se non o podemos escoitar hoxe en directo, mañá pola mañá teño 20 minutos mentres vou paseando cara ao chollo, poño nos cascos e vou andando mentre escoito. Bueno, todo isto era algo que hai algún tempo non había forma de que existise e que hoxe en día témolo calquera ao alcance da man. Dito todo isto, que penso que pode ofrecer a radio a unha comunidade escolar? Retomamos uns minutiños atrás e xa temos aí a clave, non? Pero é o mundo inteiro, é o que dicía Javier, é verdade, non hai nada. Non hai nada que non colla na radio. Se moitas veces dicimos que o mundo inteiro colle nun libro, na radio tamén colle o mundo inteiro, ou varios mundos, ou mundos paralelos, e que dicir dunha radio que naza, como é a intención neste caso, e que medre directamente vencelladas bibliotecas, non? A radio é a excusa, pode ser unha excusa, e tamén ao mesmo tempo que é a ferramenta que nos permite abordar, aí outra cousa na que coincidimos, calquera tipo de tema por denso, por espinoso, por aburrido que poida parecer sobre o papel, e facelos en que o alumnado participante se este dando conta realmente de que traballe, porque ás veces o labor de documentación, o labor de selección deses materiais ou da edición que se fai chega a ser tan enriquecedor, pode selo, como mesmo momento, ¿no? Como mesmo momento de poñelo a través das ondas ou neste caso a través da web. Dentro de nada, os que decimos lanzar algo a través das ondas imos quedar completamente descatalogados xa, porque hoxe en día xa non sei cantos máis saludos que estamos aquí e temos unha idade, seguimos escoitando a radio polas ondas. Pero, en fin, todo este traballo previo antes dese resultado non deixa de ser como unha pequena busca do tesouro que, ademais, permitirá aos alumnos e permitirá aos profes utilizalo para afinar destrezas, para afinar calquera tipo de competencias, ¿no? E máis neste tempo que un ten a sensación de que o límite da expresión está por un lado entre as fotos do Instagram e por outro entre os 140 caracteres de Twitter, que ver os 280 eso xa é casi como ler a Dostoyevsky, non? Porque xa nos parece demasiado, pero sí, parece que todo é o que está aí, pero non, porque a radio ás veces pode lembrarnos que hai outros medios de expresión e que ás veces, en contra do que di o dito, un son vale máis que 1000 imaxes. Toma dúas, estos son cosas do directo. Algo lle pasa a isto, pero eu creo que ademais é a idea original para que pensades o dado que é facer radio hoxe. ¿Nos escuchas? Sí, os escucho porque, bueno, ya acaba el presidente de la Junta, Alberto Núñez Feijóo, que nos ha dicho solo que hay muchos muertos. Ahora nos está despejando la policía porque nos hemos colado detrás de la comitiva y nos tienen que llevar hasta otro punto. Pero bueno, os puedo decir que esto es impresionante y casi ni se puede contar. Bueno, non sei se se escoita. A intención era esa, o Jack non acababa de querer levarse co... Podes tocar todo, a ver. Sí, ahora sí. Agora. Encima de otro, los vagones, uno encima de otro, y todo lleno de gente. Eso lo digo más veces, ¿eh? ¿Vale? Sí, me estoy yendo. Me está yendo la policía porque no me dejan ni mirar. Que me van a echar y que no me lo dicen más. Bueno, la imagen. Bueno, si se entende, ese era o meu compañeiro Xaime López, é unha grabación que está colgada na rede, que supoño que moitos escoitaríades, igual moitos como me pasou a min en directo, foi un momento deses que non se borran. Era menos dun minuto e medio de radio en directo e que valeu un premio Ondas, ¿no? Porque o premio que daquela nos deron a cadena SER en Galicia polo tratamento informativo, pola cobertura da catástrofe de Angrois, por 3 días nos que vivimos na emisora, por 3 días nos que todas as estrelas da casa se volcaron coa historia, viñeron a Galicia para contar dende aquí o que estaba pasando. Todo aquel premio en realidade baseouse nestes 87 segundos de radio, ¿no? Cando se... A ver, volvemos a intentalo? A ver. Sí, ¿me nos escuchas? Sí, os escucho porque, bueno, ya acaba el presidente de la Junta, Alberto Núñez Feijóo, que nos ha dicho solo que hay muchos muertos. Ahora nos está despejando la policía porque nos hemos colado detrás de la comitiva y nos tienen que llevar hasta otro punto. Pero bueno, os puedo decir que esto es impresionante y casi ni se puede contar porque está la vía llena de cadáveres. Me están llevando la policía, yo no sé dónde me llevan porque me están desalojando de aquí. Veo la vía, veo los trenes, un tren encima de otro, bueno, los vagones,
uno encima de otro y todo lleno de gente. Eso lo digo más veces, ¿eh? ¿Vale? Sí, me estoy yendo. Me está yendo la policía porque no me dejan ni mirar. Que me van a echar. Bueno, facémonos unha idea de máis ou menos 1 minuto e medio ata que chega a policía e bota Xaime do sitio e non pode seguir contando. Cando nas distintas fases da selección daqueles premios Ondas preguntaban ao noso director por que tiña que ser esta cobertura informativa que levase o premio, non calquera outra, e o único que facía era o que acabamos de facer agora, aínda que supoño que lle sairía mellor a primeira. Puña en bucle simplemente este momento, non? Este minuto e pico de radio que para min, polo menos, é o que mellor me conta o que pasou aquel día, non? Despois chegaron as imaxes nas que vimos como o tren saía da vía. Vimos todas as imaxes dos veciños saindo a axudar. Vimos as colas da xente no hospital. Pero para min, a magnitude da traxedia era este minuto e medio de Xaime que eu escoitei parado nun semáforo que non puiden moverme, non puiden cruzar, puxos en vermello, puxos en verde, ata que ele acabou de contar. E nada máis que coa voz. Nada máis que coa voz. Non necesitou nada máis. O que contaba e como o contaba. Coa voz rota, por momentos a piques de chorar, alentando porque tiña que sair correndo porque tiña detrás a varios axentes que botaban de aí. Así, con esa proximidade, con esa calidez que dicían os teóricos, e ademais coa sorte, entre comillas, neste caso, de poder ser os primeiros, porque as imaxes do tren, as imaxes dos veciños, todo iso vímolo despois, pero a radio estaba ali naquel momento, a radio estaba ali cando estaba pasando. E supoño que como me pasou a mí daquela, agora se ao final conseguimos de verdade que se escoitase, a vos acabamos de pasar o que me pasou a min, é dicir, fostes capaces de ver todo aquelo, de imaginalo, creastes esa imaxe mental, fostes quen de darvos conta do que estaba a acontecer. Bueno, pois ese é o poder da radio. Falamos da maxia, pero tamén falamos do poder da radio. E ese é o poder que lles podemos pasar ao noso alumnado. Ou máis que pasárllelo, eu penso que se dean conta que xa o teñen, porque crónicas de máis de minuto e medio fanas todos os días en forma de notas de voz polo WhatsApp. Todos os días entre eles. Con esta cuestión da unidireccionalidade tan propia destes tempos de hoxe en día, en que parece que o diálogo costa, non? Eles, en vez de contarse o que está pasando e chamarse, non, eu mando a ti unha nota dun minuto e medio, tes que aguantar todo o meu rollo e logo xa me mandas ti outra do teu minuto e medio, sendo xenerosos en o que poden chegar a contar o que as notas de voz que nos mandan a calquera, non? Bueno, pois aquí o que nos damos conta é que eles están facendo radio polo WhatsApp e non o saben. Prácticamente é iso mesmo. En vez de estar contándonos unha traxedia, unha catástrofe, como facía aquí Xaime, eles están contando o máis importante para eles no seu día, eses centros de interese, a súa problemática, o que máis les importa nese momento. Bueno, pois, facer radio na aula sería dar un pasillo máis, dar un salto máis, pasar eso da esfera do privado, de todo o privado que é WhatsApp, ao público, facer que fosen capaces de utilizar esa comunicación, pero máis aló do seu círculo máis reducido, non? E aí volvemos ao momento en que é o que impera hoxe en día no público. O sea, cal é a rede social na que eu estou convencido que se recollen todos os males deste momento, pero non é tempo para ese debate, pero cal é a rede social agora mesmo que lo peta entre os chavales? Instagram. O sea, todo é Instagram. Instagram é todo. E Instagram ten as súas vantaxes, que tamén as ten, pero tamén ten os seus condicionantes, é dicir, ninguén sai feo en Instagram, polo menos no seu propio Instagram, non? Ninguén sai infeliz no Instagram, polo menos no seu propio Instagram, ese tipo de cousas. Entón, hai uns condicionantes moi estreitos que no mundo do son non existen. Eu estou seguro de que haberá xente que lle encantaría poder contar cousas, compartilas, pero non se quere ver diante da cámara, non? Cantas rapaces e rapazas lles encantaría facer unha canle de YouTube para contar as súas preocupacións, os seus gustos por cómics, por manga, por calquera tipo de cousa que non comparten cos seus amigos, a ver se a través da rede poden atopar alguén que as comparta, pero non se lles ocorrería na vida, por Dios, que vergoña poñerme diante dunha cámara. Bueno, isto na radio non pasa. Na radio non pasa, nin sequera para o alumno que non se atreve a poñerse de pé diante da pizarra e falar para 30 compañeiros, porque no micrófono, e tal como dicía Javier, no micrófono nese momento, cando se xenera esa marcha, cando se xera ese entorno, ese clima, un ten absoluta intimidade para ele, para o micrófono, non? E xa se enterará de que o están escoitando, pero nese momento non o está pensando. Unha vez conseguido eso, a partir de aquí todo son posibilidades.
artellar discursos coherentes, empregar a linguaxe precisa, co vocabulario máis acaído, as concordancias necesarias, que o suxeito e o verbo van xuntos, este tipo de cousas que vos tanto sabedes, o rexistro adecuado, ata o medio escénico vai ir desaparecendo pouco a pouco. Isto eu personalmente estou convencido. Ao principio falábamos das radios libres, da súa condición de laboratorios de experimentación radiofónica fora do convencional. No mundo comercial, no comercial e no público, que prácticamente a todos os efectos, ata as emisoras públicas son prácticamente como as comerciais. Todos somos ointes de radio, coñecemos os grandes estilos que hai, a emisora convencional, como a cadena Xón do Traballo, a cadena COPE, a Radio Galega, Onda Cero, calquera tipo de radio das que teñen informativos pola mañá, despois as tertulias, despois o deporte, despois o magazín de tarde, etcétera, etcétera, etcétera. E por outro lado, as radios musicais, ¿no? Os 40 principales, xa non son principales, por certo, son los 40. Cadena 100, etcétera, etcétera, etcétera. Logo, hai un tipo de radio que son as temáticas. Radio 5 Todo Noticias, por exemplo, nada máis emite información, ás veces ata boas noticias, ás veces. Ou Radio Marca, só emite deportes, a veces hasta boas noticias de deportes tamén, e a veces supoño que ata falarán de fútbol e non de abdominales, nada máis, pero bueno, son cousas coas que hai que vivir. Bueno, os rapaces e rapazas escoitan a radio? As cifras oficiais din que non. As cifras oficiais din que a radio non lles interesa, que de todo o conxunto de ointes de radio no Estado, eles son os rapaces e rapazas de entre 14 e 19, aproximadamente un 6%. E de 20 a 24, ainda son un poquinho menos, un 5 e pico. Entón, está claro que a radio agora mesmo non é o que máis lles engancha. Curioso que lles engancha as temáticas. 8 e pico % escoitan temáticas. Supoño que abdominales de Cristiano Ronaldo e malas noticias de veciño que lle racha a outro a cabeza dunha pedrada. Pero bueno, son as cousas que de momento lles manteñen o interese. Quen colleu o relevo? Nos esas idades estamos todo o día con los 40 principales para arriba e para baixo. Bueno, pois, isto non é como os datos que vos acabo de dar, o que vos acabo de contar son datos oficiais, polo menos de enquisas oficiais, polo menos de enquisas tan fiables como poden ser as enquisas. O que vos vou dicir agora é, nada, un pouco de impresión persoal. Eu teño a sensación de que agora todo ese relevo collerono os youtubers. Que a eles o que lles mola son os youtubers. Esa é a miña sensación. Os youtubers, ademais, os que cruzamos a liña dos 40, non dos principales e non da idade, estamos completamente perdidos. É dicir, os youtubers falanlles os rapaces e rapazas no seu idioma, falanlles dos seus intereses e falanlles dun xeito que les poden comprender. E nós non entendemos nada. Estamos con a Poli de Franco cando chegaron os Beatles, o sea, completamente perdidos. Non sabemos de que vai eso. O sea, hoxe en día, entre Pulitzer e el Rubius hai un abismo impresionante que non sei se imos ser capaces de superar algunha vez, porque ademais, cando intentamos achegarnos, cando a prensa seria e adulta intenta achegarse aos youtubers, fai ou dende o extrañamento ou dende o paternalismo, co cal ainda é a cousa moitísimo peor. En fin, que algún día tendremos que aprender como se salva isto. Pero que quere dicir? A hora de pensar como afrontar unha radio na escola, que todas as ideas preconcebidas, eu creo que hai que borralas. É dicir, que a radio tal e como nos a entendemos, sobre todo, imagino, non os profesionais, pero tamén nosos ointes, ten para eles pouquísimo sentido, non? É dicir, vexo que polo menos fan un tipo de informativo, ainda que sexa de boas novas, pero eu non sei se este informativo tradicional, se un magazín tradicional, se un formato que nos estamos tan acostumados como é escoitar un texto, escoitar un corte, escoitar un texto para eles les pode dicir algo, ou habería que pensar en outro tipo de cousas, sabendo ademais que hai condicionantes que eles non van sufrir. É dicir, na radio convencional temos a obrigatoriedade de ter un formato cunha duración, cunha periodicidade. Nos podcast non. Non hai unha emisión 24 horas ao día que haxa que manter, non. Un podcast dura 3 minutos e o do día seguinte dura 5, non pasa nada. É como as series de Netflix, non? Vos dades conta que aí estades vendo unha serie e hai un capítulo que dura 45, pero hai outro que dura 40. E tampouco pasa nada, porque non hai que meter os cortes para a publicidade destas historias, non? Bueno, pois, o mundo do podcast é o equivalente a Netflix, pero na radio. Non? E ademais se engancha igual. De verdade, de verdade. Sobre todo, se trasladamos ao mundo do podcast, algo no que eu creo dende hai moitos anos, que vexo que nese caso xa non estou solo, porque é algo no que cada vez atopamos máis, que é a ficción. É dicir, levar a ficción á radio. Non? Ou mesmo utilizar técnicas de ficción para o que sería unha narración xornalística. Non? A radionovela de toda a vida,
está vivindo unha segunda mocidade, igual que as series de toda a vida teñen agora unha nova etapa na televisión, eu penso que son o principal divertimento no primeiro mundo agora. O podcast de ficción ou con técnicas de ficción eu creo que vai acabar polo mesmo camiño, non? En Estados Unidos, por exemplo, de onde ven todo e de onde copiamos todo. Ali, The Serial, que foi un dos primeiros desta nova oleada, é un auténtico fenómeno social. Welcome to Night Vale é un podcast que vai acompañado por xiras por teatros por todo o mundo anglosaxón. En España, Bienvenido a la vida peligrosa, El gran apagón ou V las cloacas del Estado levan xa máis dun millón de descargas. E ademais podes escoitalas nunha maratón tamén. Igual que ves 5 capítulos seguidos de Stranger Things, podes escoitar 5 capítulos seguidos de calquera destes podcast, enganchan prácticamente igual. Cales son as ventaxas da afición? Todas. A afición gústanos, a afición enganchanos desta maneira, a afición divírtenos e ademais permítenos achegarnos a cuestións complexas dun xeito moito máis sinxelo que se utilizamos mensaxes grandilocuentes ou argumentos doctrinarios, non? Contemos unha experiencia pequeniña. Eu fago colaboración a través de Agareso, que é a Asociación Galega de Reporteiros Solidarios, facemos labores de apoio a emisoras comunitarias en Centroamérica. O ano pasado estivemos en El Salvador traballando con Radio Izcanal, que é unha emisora comunitaria, quizáis a grande emisora comunitaria del Salvador, e ali nun obradoiro de xénero os voluntarios, sobre todo as voluntarias, porque era xente moi nova, casi todas mulleres, non estaban nada contentas con como estaba sendo a campaña institucional que estaban retransmitindo para tratar de evitar os embarazos voluntarios, non? Era pois como as mensaxes da Dirección Xeral de Tráfico, non? Pois así como dándote ordes e botándote unha bronca para casi que te sintas mal. Entón, despois dun rato de traballo, decidiron que o xeito de tratar de enfocalo de outra maneira era precisamente coa ficción. Así que nada, meu dito, meu feito, puxéronse mans á obra e ali, nunha xornada soa, escribiron o guión, repartiron as personaxes, gravárono, puxéronlle os efectos de sonido e demais, editárono, e ali tiñamos para emitir o día seguinte unha historia de 5 minutiños sobre un embarazo non desexado cun fondo de malos tratos. Bueno, a cousa funcionou tan ben, gustou tanto, non sabemos se tivo efectos prácticos a hora de evitar o resultado final, pero gustou tanto que decidiron aproveitar as protagonistas para facer todo un serial sobre os distintos problemas da muller, que podedes imaginarvos que nun país como El Salvador son millóns e millóns de problemas específicos, moi similares aos daqui, pero bastante multiplicados. E tanto acabou funcionando que ata conseguiuse o efecto claro que se reaccionaba. É dicir, gustoulle tanto o goberno que agora ese serial está subvencionado e a campaña do goberno destinada a evitar problemas como os embarazos non desexados entre adolescentes faise precisamente a través desta serie de ficción, non? Como a ficción pode acabar servindo para explicar a realidade moitas veces mellor que calquera doutros xeitos, non? Tamén podríamos ver como un pequeniño éxito, igual que o de Javier, que a mí sígueme deixando completamente sorprendido que se pode facer na radio e despois de tantos anos un nunca acaba de descubrir ata onde pode chegar este instrumento máxico, non? Pero na experiencia do Salvador un ten a sensación que se pode resumir prácticamente todos os beneficios que a radio nos pode traer á comunidade, ou á comunidade escolar ou a calquera outra. É dicir, a posibilidade de tratar en profundidade un tema dunha importancia e dunha actualidade como esta, non? Deses que a lei educativa, eu aquí son docente por transpiración nada máis, pero a lei educativa xa di que hai que afrontar de xeito transversal. Pode ser abordado dende a perspectiva de aprendizaxe por proxectos, desenvolvendo un enfoque crítico, remato prometido, que sei que isto do tempo sagrado, un enfoque crítico que ao final é o que buscamos é polo camiño aprendendo a utilizar ferramentas comunicativas, de procura de datos, de elaboración de contidos, e logo esas destrezas técnicas propias do medio que tanto lles gustan, os micrófonos, os altavoces, os cascos, a mesa de mesturas, e todo sempre, e isto para min é a clave, desenvolvendo a creatividade, non? Calquera que se enfronte a responsabilidade de participar na creación dun contido como este ten que ter clara importancia de traballar os datos con rigor e con veracidade, non? Aínda que logo lle aplique técnicas de ficción. E así van coñecer a arquitectura dos formatos, a carpintería coa que logo os profesionais creamos as mensaxes, porque o formato e o sistema é o mesmo, non? E iso, eu estou seguro de que vailles permitir analizalas cando sexan espectadores, é dicir, igual que eu carezo del, creo que Javier sí que ten, pero eu carezo completamente de oído musical. Pero un oído musical ben adestrado é capaz de distinguir todos os instrumentos nunha orquestra sinfónica. Eu non podo. Pero
igual que se pode adestrar o oído así, o noso alumnado pode adestrarse para descubrir as costuras dese traxe do relato da realidade que facemos cada día aos medios, non? Coa radio escolar non temos intención, non temos por que formar profesionais, aínda que eu estou convencido que daqui a uns anos, se todo isto vai para diante, vai ser canteira, porque xa sabemos que cando lle pica o bicho da radio, logo non ten como escapar. Pero si imos axudar a crear espectadores, consumidores, prosumidores incluso, críticos coas mensaxes, que non se van tragar o pastel simplemente porque saben como se fai a cociña. E xa remato de todo, xa non serán, cando todo isto se consiga, ou cando axude a conseguirse, xa non serán, por tanto, só receptores, senón que terán desenvolvida esa potencia que os convertirán naqueles emisores dos que falaba Enzensberger. E esa potencia era unha das condicións que el dicía hai xa máis de 40 anos que eran imprescindible para que o uso dos medios fose de verdade emancipador. Vamos, para que pouco a pouco nos vayamos tornando en cidadáns máis libres. Nada máis. Graciñas. Ahora, moitísimas grazas, Luís, por darnos esta visión, e eu estou seguro de que de aquí a uns anos, grazas a este empuxe que pretendemos dar, que vas a estar de volta con nós e contarnos de que as cosas cambiaron. Así como as campañas de lectura están facendo mecha aí no PISA, no informe PISA, para a radio penso que tamén vamos a abrir unha boa brecha e vas a cambiar o discurso en breve. Xabar, moitas gracias de todas formas por abrirnos toda esta información. Gracias, Luís. Non sei se alguén ten algunha pregunta, temos menos 3 minutos. Se alguén quere algunha pregunta aos relatores. Sí, mira, hai unha pregunta. Sí, hola. Ben, este está encendido. Bueno, era para Javier, parabéns pola túa exposición. Quería saber que equipamento é necesario para comezar unha radio no cole. Pois é un equipamento moi básico, unha mesa de mesturas, unha mesa de mezclas, auriculares, micrófono e un ordenador que dá igual, que sexa moi bello, aínda que sexa un 386, vale igual, porque para meterlle audio e gravar cun programa básico tipo Audacity. Si entras na páxina de Espora aquí, poñémolo por aí, hai unha sección aquí que hai unha infografía así moi básica que pon o que precisas e vai un pouco esa información. Incluso poñemos pois aquí en recursos, pois materiais, afondamos un pouco na información e poñemos direccións onde podes comprar o material, hai algúns orzamentos orientativos para que sepades. Vou aproveitar que me diches a palabra para comentar unha cousa que, escoitando a Luís, e creo que é moi importante, que a radio está aquí para quedarse, a radio non vai a desaparecer, a radio non é isto, nin é a pizarra digital, eso vai a desaparecer, incluso os móviles van a desaparecer, pero a radio vaise quedar aquí, porque a radio ten un don que mentres a escoitamos, falamos e facemos outras cousas, e vaise quedar aquí. Entonces, poñede radio nos vosos centros, porque se vai a quedar aí. As pizarras de tiza desaparecerán, incluso pode que desaparezca a caligrafía manuense, pero a radio vai a seguir. Convertirase en algo que estea na mente, pero vai a seguir aí. E é barato, é verdade, un bo apuntamento. Algunha pregunta máis? Alguén se anima? Sí. Ola, é que chegamos 5 minutiños tarde, mellor dixéchelo. No momento en que improvisas cos nenos, en que momento da xornada fas? No recreo ou tes horas de radio na que outros nenos... Eu aproveito pois as horas de apoio, por exemplo, ou nas miñas propias clases, fago radio. Eu agora teño un laboratorio de radio na miña clase, para non ter que ir a radio grande, digamos, teño un par de micros con unha mesiña moi pequena, que é unha inversión de 80 ou 90 euros, e xa fago radio aí con eso. Entonces, o de improvisar, imagina, estámonos aquí, como te chamas? Alicia. Hola, Alicia, bons días, estamos aquí facendo radio en directo ahora. Que che pareceu esta conferencia que escoitaches de Luís e de Javier Prado? Hola, Javier, espectacular. No noso cole facemos radio, pero hai que ir a por todas.
Pois invitamos a que volvas a outro programa. Alguén máis quere meter un sketch nesta radio en directo? Sí? Bueno, se non hai máis preguntas, creo que é boa hora para poder ir a xantar, entonces. Moitas grazas. Vemos.